falamos de un tesouro arqueolóxico que desde a Xunta potenciamos co propósito de que sexa aproveitado por todos, polos investigadores, polos cidadáns. Polos investigadores, porque este centro de coñecemento e estudo da herdanza castrexa é de referencia obrigada para todos os especialistas. Para os cidadáns, porque permiten ao visitante coñecer os nosos antergos, máis antergos, coñecer a súa forma de vida, a súa forma de relacionarse e, por suposto, sentir unha autoestima dos primeiros poboadores do país, dos primeiros poboadores de Galicia, os primeiros poboadores da Galaecia antigua. Digo que ten un doble revulsivo para os estudosos, para os investigadores, pero tamén para a actividade económica. Para os estudosos e os investigadores como un motor de dinamización, de documentación, de coñecemento, de difusión, de estudo da cultura castrexa. E, por suposto, para a economía, porque é un revulsivo económico, porque é unha plataforma turística que non se pode crear, nin se pode construir, senón que estamos situando o patrimonio artístico galego dentro dun dos activos culturais e, en consecuencia, dun dos activos turísticos máis importantes da provincia ourense de Galicia.